Iniciativa Cidada de Boiro fixo pública a súa preocupación ante o avanzado estado de deterioro que presenta o paseo marítimo de Carragueiros. O paseo está reventando, un cacho xa desapareceu, porque o Concello non mantén o mantenimento do que se fixo cargo. Ao contrario, o alcalde pide que se lle arregle a costas. Cando dunha vez feito costas, o paseo, pois o mantenimento firma un convenio a cargo do Concello. Segundo Manuel Velo, o problema non reside únicamente na falla de mantemento, senón no material. O rápido deterioro da madeira non o converte no máis idóneo para estas infraestructuras, polo que demandan ao Concello que non siga a utilizalo neste tipo de instalacións. Resulta que agora volve a persistir que no río Coroño, moi bonito, madeira por todas partes, e no Breiro o mesmo. Pero vai a pasar como aquí, como o de Carragueiros, porque a madeira en Galicia se pudre. E como o Concello de Boiro ten a costumbre, os gobernos do Partido Popular en Boiro teñen a costumbre de non conservar o que hai, destrozar todo o que fixeron outros gobernos, pois resulta que van a ter un fracaso ali, que dai unha hipoteca para o Concello coa madeira do río Breiro e a do río Coroña. Por outra banda, demandan tamén a toma de medidas para acometer a rexeneración da lagoa de Carragueiros, que na actualidade se atopa prácticamente seca. Hai un abandono da charca, que non sei, que perdiu a agua, e non se preocupan de mirar por onde sale, porque a charca daqui de Carragueiros era vía de paso de aves migratorias que viñan por aquí e había moitas variedades.